Os cultivos principais aquí nesta zona costumaban ser, porque hoxe xa moito non claro, se pode dicir. Sí. Antes era o trigo, antes era a cereal, o trigo, sobre todo o trigo, trigo e cebada para as bestas, para os animais, trigo e cebada, centeo, chochos. Chochos que son? Chochos son atomuces. Se sembraban chochos para o ganado tamén para as bestas, para entrar no penso. Sembraban. E sembraban iso, cebada, trigo e centeo, e cebada bea, garbanzos para a xente, para comer en casa, garbanzos, tamén sembraban garbanzos. A xente sembrábamos os garbanzos para comer na casa. Xa unha pequena producción. Sí, sí, e produción sempre, te estou falando de producción pequenas. En grandes producións, xa había que dice as grandes fincas, o latifundio, que eran os condes e os marqueses, boa época que en España, un ano ou dos seguidos que donde máis trigo se conseguiu en España foi aquí, en Extremadura, porque se sembraba mundo naquela época. E a terra é boa para iso, non? Si, sí, producía, a mí, non é boa, non é boa, a terra do lugar non é boa, é boa estar a fincas, o que está fora así é boa porque se pode elaborar con maquinaria, claro. Aquí non se pode, aquí era a base de animar, a veces de andar con bestas e tal, e non se podía elaborar como debido, pero vamos. O forte da agricultura, o que has preguntado que era, era o trigo. O trigo. E como se preparaba a terra para o trigo? Pois a terra se labraba primeiro en no mes de xanero, febrero, marzo. Se labra, se dicía cerrerba. A primeira labora. A primeira. Logo a segunda en maio, que le chamamos a tallar. A tallar a terra, en maio. E logo despois xa, o que tiña moitas posibilidades, pois a volvía a tallar outra vez en octubre, setembro, octubre. E logo xa, en noviembre se sembraba. En noviembre se sembraba, era xa o final. Se sembraba e se sembraba tú da mão. Te colgabas un saco aquí no hombro e ias esparramándolo. E se sembraba tú da mão. E me acuerdo aquí, na nosa casa, que había sembrábamos todos os solos xa 40 e tantas fregas e a sembrábamos toda a mó e con bestas. Sí, señor. E ese era o forte da agricultura, aquí no lugar antigamente era fundamentalmente o cereal. O trigo. Entón, a sementeira era en novembro, sí. E despois... E despois xa esperar a que viñera a cega. En ese período non se facía nada. A ver, lo que estaba sembrado xa non se facía nada. Estaba preparando para o ano seguinte. Aquí xa non se tocaba. Non, xa non se tocaba. Aquí xa non se tocaba, xa non se secaba e o seguinte se cegaba. E logo se ataba, se facían bollos, con o mesmo material, con o mesmo material, digamos, con o mesmo trigo, con a mesma palla do trigo, se facía un atadero e se facía un mollo, que dicíamos, non, facíamos mollos. Logo facíamos rulleros, e deses rulleros, un día despois os carros, os rodeábamos e levábamos a Xerez, para trillarlos. E na era, os levábamos ali a ele, os puñamos de distinta forma, para que se pudera trillar, para que se despegara o trigo da palla sin romper as bestas, porque se trillaba a base de animais, naquela época. Se parlaba da época miña, non? Claro, e máis atrás igual, hasta que chegou a maquinaria é a fina. Se puña de distintas formas o trigo, sempre que a palla, que tuvera a espiga para arriba, e o prolongaba para baixo. Sempre a palla, o trigo, o espiga para arriba e o prolongaba para baixo. Para que cando pisaran as bestas, e agora levaban como unha especie, un trillo que le dicíamos, detrás, que tiñamos rodas dentadas, e esas rodas iban soltando a palla do trigo. Porque o trigo, hacer redondo o trigo, pues claro, a palla sempre ten tendencia a soltarse, cando se seca, se afrosa, o trigo crece, aumenta, e a vaina do trigo se azorta, e o trillo aquel que ia facendo por riba, e a parra da besta, pateando, hasta que se facía a palla, se movía a palla, a base de darle voltas, non había que ir dando voltas, e a besta sempre correndo en riba ela, correndo a besta, así un cutrillo, e se montaba xente no trillo e tal. Hasta cando estaba aquí no ben machacado, cando estaba ben machacado, flipaba, curiéndolo,
rechabamos, limpamos cuando facía vento. Tiña que ver, claro. Tiña que facer vento. O día que non facía vento, pues a esperar que xera vento. Ali debaixo de Cidia. E pouco menos, e logo despois, claro, a paxa se traía para casa, o trigo se metía en sacos, que naquela época non había ni sacos, agora hai sacos, para queimar, que eu teño que queimar un montón de sacos, xa, pronto non me dá tempo para queimar, porque me van a prohibir queimar, e antes non había sacos ni para traer o trigo para casa. As mulleres se apañaban facendo sacos, preparando sacos para traer para casa, para poder traer o trigo de era para casa. E logo chegaba aquí, e o levaba a San Bazaras, ou seja, aos asilos do se me vai, xa, como se chamaba aquilo. Ah, non me acordo. Bueno, se levaba o Estado, se facía cargo disso. Tu compraba o Estado o trigo a ti. Non podías vender o trigo a cualquier sitio. Non tinhas que vender o Estado. Nin guardar, tampouco. Non. Se o guardaba e te pescaba, non é que non podías, é que non podías ir ni a moer, te moían eso, te daban eso a farinha para que moera, un mezo determinado. E tú dias, e o levabas, e moitas veces íamos a moer o muño, que hai no río Cebé, había muño desas de pedra que estaban mexidos por a agua. Mexidos por a agua, e aí íamos a moer o trigo, e tiñamos que ir de noite e de noite para que non te pesquera os guardias, porque senón te tiramos o que había moído e flevaba. E será a iso de... O proceso que levaba ao asunto da seara naquela época. Si, señor. Moi ben. Entón, a fariña facíase xa en fábricas? Si, si, a fariña. Os muiños de Ribeiro e tal, unha cousa máis antiga, ou ainda había? Non, ainda había. E eu me acordo que tiña moer o trigo aí. Con bestas, cargaban as bestas, ou que tiñan bestas, porque era algo había xente que non tiña, e tiña unha miralla de cegada sembrada por aí nun sitio máis ruís, que se sembraba a zacho. A xente que tiña pouco terreno, sembraban a zacho. E dían, como que non agarraban, dían e o levaban a cabeza ou levaban un burro, e dían daqui a non sei quantos quilómetros horá, pero habrá ben 20 e tantos quilómetros. E dían un home cun saco á costa a moer o farinha, e como pagaban o... Con trigo ou con farinha. E tiña algún nome? Con maquía, pagabas a maquía. A maquía. A maquía. E o señor que estaba no muiño? O que estaba no muiño era un... Ese moño tiña huevos de antigamente, de siglos atrás, e mi tía un home que levaba guiolos, estaba moito xa, levaba, fecha, se criaba como aquí que dixe ali, vía de pais a fillos aquí. E como lle chamaban? Moleiro, muiñeiro? Molinero, molinero. Molinero. Chamaban molinero. Sí, sí. Moi ben, moi ben. Ben, e despois con aquela fariña, pois, estaban de varios usos, farían o... O pó. Se traían a casa, traían aquí a fariña, traían aquí a casa, a casa de cada uno, e había unhas... Me chamo as cousas que me esquecen. Maseira. Unha pileira. Pileira. Pileiraban a fariña, as mulleres. Había unhas barras, dúas barras de madeira longas, e puño a madeira, ou seja, a pineira a Ixen River e pineiramos ali, e facíamos aquí, encima da laquero, pineiramos a farinha. E saía a fininha. Saía a fininha a farinha e o que era a cáscara do trigo, era o farelos, que o chamo. Chamaba o farelos, que é o pão agora, o pão vegetal, integral. E aqueles farelos que... Ese farelos para os cuchillos, esas se les daba os cuchillos. Casi en todas as casas había cuchillo para facer matancia. Claro, e aproveitaban. E aproveitaban iso para o cuchillo, para farelos, para a comida do cuchillo. Aproveitaban tudo, entón. Entón, despois de peneirada a fariña... Facía o pão, agarraban, le daban a agua correspondiente, o zá, que le correspondía, pouco menos ou menos. A xente xa sabía que cada quilo tiñan que deitar, e le daban a fariña e o pão correspondiente, o zá correspondiente, o amunición, e se facía, se le daba o fermento, fermentaba, cabendo a pão dunha hora, ou seja, dunha maza para outra, valía, guardabas o pão ese, como facías para 7 ou 8 días,
Pão, fazia pão para sete, para uma semana, digamos para a semana. E guardávamos um pão desses, e esse pão fermentava, e se lhe punha a farinha que fazia depois, e essa fazia fermentar a outra. E como fermentava o outro. E quando estava pão fermentado, claro que sim, hein? O agarro com unidades. Para que cresça como lhe ensinei, claro. Levadura ou... A levadura. E aquilo era antes, era natural. Uh-huh. Era levadura natural. A mesma massa. A mesma massa e servía para facer a leite depois. Sí, señor. E o levamos ao forro, había forros. Aí vivía muito forros, entón no lugar, estaba todo un lugar cheio de forros. E dias as mulleres a levar o pão ao forno e o quentaban con leña, con saras e leña. Uh-huh. Monte. E o forneiro ou a forneira levaba tamén... Claro, cobraba o que fora por pão. Céntimos, cobraba un céntimo, porque naquela época os céntimos... Era muita perra, un céntimo. E cobraba un céntimo. Cobraba un por céntimos. O por pão, tamén quedaban, pues, quedaban tamén muitas veces, cobraban a maquia, que les dicían, por pão. O, tantos pãos, porque te cocían, tiñas que deixar tanto. E la abuela suspendía o que non tiña farinha. Sí, señor. Sí, señor. E tú estás en la cena. E esa parte de fora do pão, que máis... Está máis crocante. Codia, codia. Codia. E o de dentro? O miolo. O miolo, moi ben. Codia e miolo. Sí, señor. Vamos ver.